Arrúas de Ribadeo mudaron de cor para dar a Cubillo o Mercado do Nadal. Nas casetas instaladas na zoa Peonil atopamos doces, xollería, tecidos, coiro, olería. O que traio son pezas de decoración, máis que nada xarrunciños, que veñen cas flores incluídas, os caracóis para decorar, e despois eso, todo tipo de xarróns, xogos de viño, reloxos, platos, bueno, un pouco de todo. Faise todo a torno, menos, claro, as pezas así como os caracoles en escuadra toda a man. Vemos de Pontevedra, traemos prata, prata con pedras, con azabache, tamén con outras pedras, e pois pendentes máis tipo tradicional, como estes, todo realizado en prata, pulseiras, en fin, pendentes, anéis. Son 32 artesáns procedentes de toda Galicia e Asturias. Todos eles son artesáns acreditados con certificación e con garantía. E, polo tanto, o que facemos é, igual que outros anos, metíamos a toda a xente nunha carpa, agora decidimos espallalos polas rúas de Ribadeo para que tamén o comercio local, a hostelería e o comercio en xeral pois se vexan beneficiados deste mercado. O mercado na rúa convivirá ao longo desta semana cos comerciantes locais. Me parece económicamente rentable. Yo creo que va a favorecer tanto a los comerciantes como a los artesanos que vienen aquí. A iniciativa xurdiu hai 11 anos e moitos dos participantes repiten a experiencia. Temos un taller de tecido a man con telares, como os de antes, de madeira, e facemos tela, despois confeccionamos e facemos roupa. Levamos moitos anos, eso sí. E bueno, para non ser unha feira así entrañable, pequena, e vamos tendo os clientes así máis ou menos fixos, e bueno, non sei, é agradable de vir. É unha iniciativa moi bonita, al menos para Ribadeo, para atraer o público e que vengan de máis pueblos de alrededores. Me interesa moito a artesanía e sempre vengo, vamos, me recorro todos os mercados de artesanía. E nada, sí, bueno, compré unha hucha para unha amiga que hace moito tempo que la buscaba e justo cheguei e la encontré. O mercado é un bo reclamo para atraer a xente aos establecementos hostaleiros. A xente necesita alegría, necesita algo distinto que los haga salirse de sus casas, salirse da rutina, da monotonía, e, bueno, iniciativas como estas, desde mi punto de vista, impresionante. Bien. Durante estes días, haberá obradoiros e actividades complementarias entre as que non faltarán os cantos na rúa.